Moi bons días, compañeiras e compañeiros, amigas e amigas. Moitísimas grazas por estar esta mañán de sábado, que por certo que saibades que encargamos o sol e o sol acaba de sair. Así que a cousa empeza ben. Permitídeme antes, parece ser que teño que facer un papel como medio de notaria de proclamación formal do candidato, que non lle fai falta porque quen o proclamou foi a nosa militancia. Polo tanto, isto sobra, pero únicamente para darlle carácter formal. Dicirvos, e permitídeme antes, unha licencia que seguro que compartides comigo. Unha agarimosa aperta, unha fonda aperta socialista a José Ramón Gómez Besteiro. O acordo de proclamación definitiva do candidato do PSDG-PSOE á presidencia da Xunta de Galicia di o seguinte: a Comisión Nacional de Garantías Electorais proclamou provisionalmente en reunión celebrada o 29 de maio de 2016 a Xoaquín Fernández Leiceaga candidato do PSDG-PSOE á presidencia da Xunta de Galicia. Transcorridos os prazos previstos para a interposición de recursos en que se teña presentado ningún, de conformidade co establecido no artigo 47 do Regulamento Federal de Primarias, a Comisión Nacional de Garantías acorda proclamar definitivamente a Xoaquín Fernández Leiceaga candidato do Partido dos Socialistas de Galicia PSOE á presidencia da Xunta de Galicia, trasladar esta proclamación, trasladar esta proclamación á Comisión Executiva Federal para que o Comité Federal, de acordo co previsto no artigo 33.5a do Regulamento Federal de Primarias, proceda a súa ratificación e para que así conste os efectos oportunos asinan esta acta a Comisión Nacional de Garantías Electorais. Xoaquín. Compañeras e compañeiros, vimos de celebrar un proceso de primarias exemplar. A militancia, a través da súa participación, un 65% de participación dos homes e mulleres que militan neste partido falaron, e falaron cos seus votos. Nese senso, quero agradecer ás persoas que deron un paso adiante e que fixeron que este proceso de primarias sexa exemplar para todos os demais partidos, para as vellas forzas políticas e para as novas tamén, que moitas veces o que pretenden é darnos leccións de democracia, e eu creo que a este partido lección de democracia e participación interna, ninguna. Moitísimas grazas, pois, a Gonzalo Caballero, moitísimas grazas a José Luis Méndez Romeo e, por suposto, a Xoaquín. Son tres persoas de relevancia neste partido, tres compañeiros, mágoa que non houbera algunha compañeira, xa será, en algún momento seguro que será, que ademais foron exemplarizantes en como se desenvolveu a campaña. Foi unha campaña de debate de ideas e de debate de propostas, e en eso sabemos moito este partido. Agradecer a José Luis tamén a súa laboura como portavoz no Parlamento de Galicia. Foi unha laboura exemplar, que queremos tamén e debemos recoñecer así, e que tamén agradezco en nome do partido. Moitísimas grazas, José Luis. Grazas a José Luis e gracias tamén a súa permanente a dirección do partido polo traballo exemplar que desenvolveron. E agora, dado que José Luis presentou a súa dimisión e a permanente da dirección do grupo puxo a dispor da dirección do partido os seus postos, tamén darlle a benvida a Patri. Benvida, Patri, grazas por aceptar. Grazas. Por aceptar esta encomenda, e grazas tamén aos compañeros e compañeiras que te acompañan na dirección do grupo. E agradecer ao grupo parlamentario, que moitos e moitas dos seus membros están aquí presentes. Moitísimas grazas polo vosso traballo de antes, da hora e de sempre. Moitas grazas. Bueno, e aínda que parezca que non, porque acabamos de sair dun proceso de primarias internos, xa estamos metidos en campaña electoral. A semana que ven xa é o día de pegada e xa temos que estar co chip posto das eleccións xerais.
Temos ademais unha vantaxa nestas eleccións xerais en relación ás que foron no mes de decembro, e é que nós en estos 4 meses e pico, casi 5 meses, nós temos que trasladarlle á cidadanía un mensaxe moi claro. Estas son unhas novas eleccións xerais, aínda que hai quen considera ou quere facer ver que son como unha reválida ou unha segunda volta, son unhas novas eleccións xerais, e este partido, o Partido Socialista Obrero Español, o PSDG, ten demostrado a súa capacidade de diálogo, a súa capacidade de concerto, a súa capacidade propositiva. E ese é o noso gran valor. Ningún cidadán deste país pode dicir que o Partido Socialista non intentara conformar goberno sin renunciar absolutamente a ningún dos nosos principios e valores. Iso temos que poñelo en valor e temos que trasladarlle a xente que nós estamos aquí para o que nacemos, que é para gobernar, para mellorar as súas vidas e ademais sempre dende a construcción dun principio fundamental para nós, que é o da igualdade de oportunidades. Non hai ningún outro partido que este no posicionamento político, na centralidade política como estamos nós. Esa é a nosa bagaxe e precisamente nós queremos encabezar o cambio político en Galicia, o cambio político en España, encabezar ese cambio político, pero tamén tendendo a man o diálogo. Nós somos o partido do diálogo, estámoslo demostrando. Aquí hai moitas persoas, cargos institucionais deste partido que están demostrando que no día a día nós sí que somos capaces de gobernar e de cogobernar con outros. Polo tanto, non renunciemos ao noso obxectivo de ser a primeira forza, pero tamén tendamos a man e digamos que nós somos os únicos que podemos facer posible o cambio. O cambio pasa sempre polo PSDG e o cambio pasará polo Partido Socialista Obrero Español. Teño que ir rematando a ver se somos capaces de cumprir os tempos, xa vedes que a nós nos resulta complexo cumprilos, pero quería vos trasladar unha última idea. O acto do día de hoxe van a intervir de seguido compañeros e compañeiras e poderían intervir moitos e moitos compañeiras, calquera de vos. O que queremos trasladar en todo caso con este acto é un conxunto de mulleres e homes que no exercizo da súa laboura política, sexa gobernando ou sexa na oposición ou sexa desde posicionamentos institucionais, queremos trasladar a imaxe de que nós somos o partido que é quen de mudar un país. As eleccións municipais nos deron unha forza institucional e política moi potente. Aproveitemos toda esa forza e aproveitemos sobre todo a forza da nosa militancia que acaba de demostrar agora participando e tamén de tantos e tantas compañeiras que non teñen cargos institucionais pero que están exercendo unha oposición responsable en tantos e tantos concellos deste país, en tantos e tantos sitios, unha aperta moi fonda para eles, unha aperta moi fonda para elas tamén. Queremos amosar unha última idea, un pacto interxeracional. Aquí non sobra ninguén. O cambio non significa soamente persoas de menos de 30 anos. O cambio significa amosar a capacidade de mudar e de progresar un partido político. Nós queremos unir para sumar e esa é a nosa obriga porque é o que nos acaba de decir a xente cando vota nas urnas. Nós somos o cambio que une. Para romper xa están outros, nunca será o Partido Socialista o que rompa cousas. E agora xa, falando de cambio, ou falando de renovación, ou falando de caras mozas, eu creo que un dos exemplos fundamentais e a riqueza fundamental que está en este partido son as xeracións que veñen detrás, pisando forte. Vaivos a falar a Aitor, que é o secretario xeral das Xuventudes, e ademais podo decir que é un socialista moi novo, pero cunhos convencementos e unhos principios e valores fora de toda dúbida. E ademais podo decir que é meu amigo e que lle quero un montón. Aitor. Bueno, con esta presentación así da gusto, así que moitas grazas, Pilar, pola presentación e moi bo día a todos e a todas. E digo ben cando digo moi bo día, porque hoxe non é un día calquera. Hoxe non vai a pasar ao día este que estamos, este acto desapercibido, porque hoxe comeza a conta atrás para recuperar o goberno da Xunta de Galicia. E permitídeme que vos amose, a verdade, a miña ledicia de poder hoxe intervir neste acto. Porque este acto
pasará a historia e, ademais, eu me sinto completamente contento de poder estar con todos e todas vos, coa boa xente, coa xente socialista, coa xente que cada día está nos seus concellos traballando polos seus veciños e veciñas, polos compañeiros e compañeiras que sen esperar nada a cambio dan a vida polo socialismo, pola xente. Esa é a boa xente, esa é, de verdade, a grandeza do Partido Socialista. Esa grandeza é a xente que fala e pensa co corazón. E por iso, hoxe me pediron que falara de presente e de futuro, pero para falar de presente e de futuro temos que falar tamén de pasado. E o pasado do Partido Socialista é moi grande. É o pasado e tamén a historia o que nos permite vir aquí coa cabeza ben alta. Eu o que vos pido a todos e todas é que saiamos á rúa co convencemento de que o noso partido ten feito na historia moitísimas cousas. Esas cousas que nos permiten ver un estado de benestar no noso país, un país moderno, na vanguarda do mundo, en dereitos e liberdades. E por iso, que ninguén nos faga agochar a cabeza. Temos que dicir alto e claro que somos socialistas, con orgullo, con ganas de sair á rúa a berralo, porque queremos transformar a sociedade para a xente, por esa xente que nos precisa e nos está a esperar. Eu estou convencido de que, aparte, conseguiremos chegar a toda esa xente. Por iso, compañeros e compañeiras, mentres nós, sí, temos historia e temos pasado, outros, a única historia que teñen son 40 anos de intentar sorpasar ao Partido Socialista. E nós, mentres tanto, estamos construindo un estado de benestar, uns dereitos e unhas liberdades para a xente. Iso é o que temos que seguir facendo. Non nos despistemos. E por iso, eu non vou a perder ningún minuto falando de outros. Vou a falar do que realmente nos importa aos e aos socialistas, que é o que a xente quere, o que a xente precisa, o que a xente nos demanda. Falemos de futuro. E por iso, Xoaquín, teño que pedirche unha cousa. Cando sexas presidente da Xunta, tens que traer de volta a todos os mozos e mozas que tiveron que emigrar por culpa da política do señor Feijóo. Tiveron que abandonar a súa terra, a súa casa, as súas familias. Temos que traelos de volta, Xaquín. Os mozos e mozas de Galicia, non só socialistas, todos os de Galicia, queremos un presidente humilde, que atenda os nosos problemas, que estea ao noso carón, que o seu principal obxectivo sexa acabar co drama do desemprego. E por iso, Xaquín vai a ser o próximo presidente da Xunta de Galicia. Antes de rematar, gustaríame facer unha mención especial. Unha mención aos compañeiros e compañeiras das Xuventudes Socialistas, que traballan arreo en cada sitio, en cada lugar ali onde están, sen esperar nada a cambio máis que cambiar o mundo, transformar esa sociedade na que vivimos. E por iso pídovos un aplauso forte para todos os compañeiros e compañeiras das Xuventudes Socialistas. Para concluir, Feijóo que vaya facendo as maletas, porque no PSDG temos proxecto, candidato e forza, e imos a conseguir que o Partido Socialista goberne na Xunta de Galicia. Xuntos somos imparables. Hai máis PSDG que nunca e temos máis gañas de gañar que nunca. Volvamos a facer historia, compañeiros e compañeiros. Orgullo, traballo e forza. E agora, xa para concluir, deixovos co mellor exemplo que ten o Partido Socialista do que é facer realmente socialismo. O presidente dos alcaldes de Galicia, con Alfredo. Bos días, compañeiros e compañeiras. É unha honra para mí estar aquí falando diante de todos vos. Teño que empezar como non pode ser de outra maneira. Primeiro vou a decir que eu vou a cumplir co tempo. Quero trasladarvos 3 ideas e con 3 minutos chégame. O primeiro que teño que facer é, lóxicamente, felicitar dunha maneira o máis agarimosa posible ao noso candidato, a Xaquín Leiceaga,
polo seu triunfo, polo triunfo de todo o socialismo galego, que decidimos entre todos facer eso que nos demanda a sociedade. É dicir, a sociedade di que temos que ser quen de volver a ilusionar a cidadanía, porque a cidadanía quere ter un referente político neste país. E cando digo este país, falo de España e falo de Galicia. E centrándonos en Galicia, necesitábamos ter ese referente témolo atopado en Xaquín. Témolo atopado en toda a xente que se volcou nesta campaña para que fora unha campaña modélica, como ben decía Pilar, pero sobre todo para que fora unha campaña ilusionante. A min pedíronme que falara aquí de municipalismo, como alcalde, como presidente da FEGAN. E quero trasladarvos a todos, especialmente ao mundo municipal, a todos os alcaldes e alcaldesas que estades aquí, a todos os portavoces, os que tedes responsabilidade de goberno municipal, o recado e a consigna que deronnos en Madrid o martes nunha reunión previa que tivemos a unha reunión do Consello Territorial da FEN, da importancia que teñen as eleccións, porque hoxe aquí vamos a falar sobre todo de Galicia, pero creo que Galicia pasa polo 26 de xuño. Galicia pasa por Madrid. O resultado que poidamos ter en Galicia vai a estar tamén influído dunha maneira especial polo resultado que obteñamos o día 26 de xuño. É importante que todos e todas consideremos, o decía Pilar, non son, sei que custa traballo, sei que é difícil facernos a idea de que os xoves temos que sair outra vez a pegar cartéis, sei que costa traballo facernos a idea de que temos que sair ás rúas a explicarlles a xente por que ten que votarnos a nós o día 26, porque é unha situación nova que non sucedeu nunca, pero non pasa nada, sucede agora. E temos que armarnos de valor todos, temos que armarnos de forza para sair á rúa a transmitirlle aos veciños e ás veciñas de que este país necesita cambio e que ese cambio só ten un camiño, e o camiño é o do Partido Socialista Obreiro Español. E, polo tanto, pídovos a todos e a todas que traballemos arreo para conseguir os millores resultados que poidamos, para mellorar os resultados e para que Pedro Sánchez sexa o novo presidente deste país. Eso será bo tamén para Galicia, será bo para todos nós. E a partir de aí teremos que traballar todos unidos, todos arreo, decían algún, non sei, ou os dous quizáis que me precederon no uso da palabra, que aquí non sobra nadie. Eu, evidentemente, non teño menos de 30 anos, como decían aquí, e ademais levo máis de 2 legislaturas exercendo o meu cargo. E por aí hai algún alcalde, estou pensando, por exemplo, nos a José Luis de Brión, que aínda leva moitas máis. Pero si estamos donde estamos é porque os veciños queren que estemos donde estamos. E, polo tanto, os vellos e as maiores, que tamén hai nas que levan traballando moito tempo no partido, somos necesarios neste proceso de renovación. Nos queremos renovar, nos queremos que entre xente, nos somos os primeiros que queremos que entre xente nova que nos vote. Nos queremos facer eso. En este caso, ademais, é un placer para mí presentar a próxima intervención, o próximo compañeiro que vai a intervir, que é Gonzalo Caballero. Eu a Gonzalo Caballero teño que decir unha cousa. Acabo de saludalo agora por primeira vez. Nunca nos déramos nin siquiera un apretón de máis. Eu a Gonzalo teño escoitado moitas veces, non sei se é unha maldad, non sei se te vai a parecer ben ou mal, pero é igual, despois o falamos. Eu só teño escoitado en dúas situacións. Nos congresos e nos comités nacionais protestando e dicindo que todo funciona mal, en V Televisión, donde se desenvolve con moito éxito, ¿no? Para mí é un placer inmenso que nestes momentos deixe de estar na parte da protesta para construir, porque é imprescindible, é o que nos demanda a sociedade. Temos que traer a Xaquín, tes que ser capaz
tes que ser quen de integrar a todo o mundo no partido, especialmente a todos eses, con máis motivo a todos eses que non estaban de acordo co que facíamos, porque probablemente teñen razón e non estábamos facendo as cousas ben, e por eso a xente deixou de apoiarnos, especialmente en eleccións xerais. Por lo tanto, esa é a túa función. Traballo, pero para integrar a todos, facer un partido forte e que a xente volva a ilusionarse con nós. Moitas gracias e, como dice, cedo testigo a Gonzalo Caballero. Amigas e amigos, é evidente que estamos nun momento complexo. É evidente tamén que estamos nunha circunstancia histórica para o PSDG. E que nos últimos tempos a nosa organización ten perdido apoios electorais, ten perdido apoios sociais, ten retrocedido en representación institucional. E iso xorde dunha situación política complexa e tamén dos nosos erros. Dos erros que tivemos cando non soubemos renovarnos na medida en que a rúa nos pedía cambio. Por iso algúns tentamos alertar e advertir a esta organización cando non atallaba e non afrontaba un proceso de renovación necesario e imprescindible de que aquela non era a ruta. Temos un momento histórico no PSDG. Un momento histórico que es ben marcado por unhas primarias que abren unha etapa de renovación. E por iso, Alfredo, dende o compromiso militante de alguén que leva máis de 2 décadas neste partido, contribuindo en moitas fases con total impulso a él e tamén plantexando que non nos gustaba como escoitábamos na rúa, estamos aquí, como tantos cidadáns de Galicia, para dar un paso adiante e para lle decir a este partido que co cambio hai futuro e que estamos en condición de renovar o noso proxecto para recuperar o espacio electoral que non temos tido nas últimas eleccións. Estas primarias, compañeiras e compañeiros, teñen aberto unha fiestra de oportunidade para o PSDG. E a ilusión que ten despertado este proceso de primarias é unha ilusión que imos ser quen de transmitir a unha cidadanía galega que sabe que o goberno da dereita vai e ten que ser retirado, e a unha cidadanía galega que sabe que o mellor proxecto para o Partido Socialista é o da renovación. Porque se o partido aposta por renovar as ideas, por abrir a organización e por incorporar novos referentes, estamos en condicións de liderar unha opción alternativa a un goberno de Feijóo que se poñan como se poñan, despois de ter perdido 200.000, 100 e pico mil votos en distintas condicións, non vai reeditar unha maioría absoluta en Galicia. En esas liñas, os militantes teñen dado á organización unha mensaxe clara, unha mensaxe de cambio, unha mensaxe de renovación, unha mensaxe de futuro, unha mensaxe de ilusión. E esa ilusión dá o liderado da organización para dentro e para fora. Cando falan os militantes, fala a sociedade. E a mensaxe da cidadanía dos militantes é clara e nítida. O liderado do PSDG neste proceso chámase Xaquín Fernández Leiceaga e toda a organización está detrás do candidato que recolle o sentir o pulo das bases. Non hai marcha atrás, hai ruta de futuro e reconexión coa sociedade. Hai alternativa ao goberno de Feijóo. Hai alternativa a un goberno que deixa unha Galicia peor no económico, con máis desigualdade no social, con peores resultados en demografía, unha Galicia que se centrou en facer as contas da facenda pública, pero que se olvidou da política económica, da política dos sectores, do sector lácteo, do industrial, dos desempregados, do sector financiero, dos sectores de cada un dos rincóns do país que son necesarios para facer xestión e mellorar a nosa situación política e económica no país. E esa é, sin dúbida, un espacio político que temos que ser capaces de cubrir. E temos que cubrilo cun proxecto renovado, que poña as ideas en riba de todo. Un proxecto marcado coa xenda propia en Galicia, con componente do socialismo que nos ten que enorgullecer da nosa historia, na defensa da liberdade, da igualdade, da solidaridade. O socialismo é futuro, non é pasado.
E a medida que as novas forzas emerxentes empezan a atopar que aqueles que plantexaban a protesta non son quen de darlle solucións nos gobernos públicos ás demandas dos cidadáns, hai un espacio para recuperar a ese electorado que se nos foi e que non está contento con como están a facer os emerxentes, e aquel electorado máis novo que está pendente do descontento, pero tamén de lle dar solucións. E as solucións neste país vanse xogar da esquerda e do centro-esquerda que representa o PSDG, nunha alternativa liderada coa trayectoria dunha organización que ten no seu ben facer a experiencia dos gobernos de Fernando González Laxe e de Emilio Pérez Touriño. Esa é a trayectoria dese PSDG que temos que remontar en 4 meses para darlle alternativo ao PP. Claro que hai opción. En política nada está escrito, compañeiras e compañeiros. E se esta organización, se as nosas bases, os nosos cuadros políticos están á altura das circunstancias, non vai haber erro, vai haber alternativa, vai haber reconexión, vai haber renovación e vai haber goberno en Galicia liderado por un socialista que se chama Xaquín Fernández Leiceaga. Ese é o futuro do país. Esta está a folla de ruta para este país. Acabo xa, compañeiros, porque Alfredo tamén a veces me alongo moito, decir que hoxe vou cumplir tamén o tempo. Pero nesa liña quero dicirvos unha cousa tamén máis. O partido ten que contar con todos. Todos, cada un no seu papel. Dende os compañeiros con máis experiencia, máis trayectoria nesta organización, como Antón Louro ou Pepe Blanco ou outros moitos que non están aquí por calquer cousa, porque todos somos necesarios neste proxecto. Coa renovación ao frente e co apoio e impulso de toda a nosa experiencia e a xenerosidade de quen cree convén en que é imprescindible ese cambio de goberno. Temos que entender a circunstancia histórica, porque se non acertamos non haberá volta atrás. Algúns que temos tido unha trayectoria, como Alfredo recolleu con determinadas liñas, temos dado un paso adiante. Un paso adiante porque as circunstancias exixen compromiso, apoio e carácter positivo. En esa liña oímos facer e oímos seguindo facendo cun proxecto de renovación acadado con Xaquín que vai a ser a clave da integración da nosa organización e da reconexión coa sociedade. Ele o candidato idóneo nas vindeiras eleccións para que Galicia teña o cambio de goberno. É un home coa cabeza posta na economía e coa economía na súa cabeza. E a economía de Galicia ten que ser a prioridade central para o próximo mandato no goberno galego. Non podemos cometer erros. Temos unha circunstancia difícil, pero a política faise con vontade, con ilusión, con compromiso, con xenerosidade, con apoio dos que estamos aquí, de outros moitísimos milleiros de socialistas que non están aquí, pero que tamén están en forma de apoio aquí nesta posición. E para todas elas, e sobre todo para a ciudadanía, digámoslle, aquí está o PSDG non se resigna, o PSDG vai dar a batalla e o PSDG quere que Xaquín Fernández Leiceaga sexa o próximo presidente da Xunta frente a Feijóo. Moitas gracias, amigas e amigos. E agora é un placer para mí presentar a unha compañeira e amiga, concelleira, persoa tamén de referencia na nosa organización, a Tania García San Martín de Vilagarcía. Bueno, bons días a todos e a todas, compañeiras, cos ánimos ben levantados grazas ao último discurso de Gonzalo, porque temos un reto importante, temos que recuperar o goberno da Xunta porque este país necesita cambios. Tócame falar das políticas sociais e para mí é un placer hoxe poder falar das políticas sociais neste acto de proclamación do, como decían anteriores compañeiros, o mellor candidato e o mellor presidente da Xunta de Galicia que Galicia pode ter, que é Xaquín Fernández Leiceaga. E tócame falar das políticas sociais. E deso podemos sacar peito e presumir, porque este país ten un estado de bienestar, ten dereitos e ten liberdades sempre gracias ao traballo do Partido Socialista. Pero temos un reto por diante. Vimos de moitos anos de recortes absolutos do Partido Popular en materia de políticas sociais e non podemos permitirnos seguir así, porque desta crise temos un reto, e o reto é que todos hallamos máis iguais, e o Partido Popular o que está facendo é que todos hallamos cada vez máis desiguais e non o podemos permitir. Por eso é fundamental apostar nese sentido.
temos ao noso mellor candidato que pode representar ese proxecto social que Galicia necesita. Temos que volver a recuperar unha sanidade pública e universal que o Partido Popular se encargou de cargarse. Temos que recuperar unha educación de calidade para os nosos nenos e as nosas nenas. Temos que seguir impulsando a lei de dependencia que o Partido Popular se encargou de meter nun caixón. Temos que seguir apostando por as pensións públicas e non como está facendo o Partido Popular, que está encargando de cargarse a caixa das pensións. E temos que facer unha aposta firme polos servizos sociais, porque cada vez é máis xente a que necesita da axuda das administracións, e de aí que necesitemos un goberno socialista na Xunta de Galicia, porque, señores e señoras, amigos, amigas, compañeros e compañeiras, as políticas sociais dependen profundamente de quen goberne na Xunta de Galicia, e os que facemos políticas dende os concellos sabemos da necesidade de implementar os servizos sociais, porque son moitas as persoas que precisan da nosa axuda. Por iso necesitamos un proxecto sólido, un proxecto coherente, o proxecto daqueles que subimos con construir o estado de benestar. Temos un reto por diante, insisto, que saiamos desta crise o máis igual posibles e non deixando a ninguén fora. Temos que implementar as políticas de igualdade, temos que incrementar as políticas de loita contra a violencia de xénero, pero sobre todo temos que facer un esforzo en aquelas persoas que peor están pasando, nas persoas desfavorecidas, e por iso, insisto, necesitamos do apoio de todos, necesitamos o esforzo de todos e de todas para poder votar dunha vez por todas ao señor Feijóo da Xunta de Galicia e poder recuperar as políticas sociais neste momento que tantos cidadáns e cidadas de Galicia nos necesitan. Procurei cumprir todo o tempo, ademais falo bastante rápido habitualmente, e deixo no meu sitio a un representante desa renovación que supuxo o último proceso electoral das eleccións municipais, o alcalde de Ames, José Miñóns, tes a palabra. A verdade como mentides, 3 minutos. Non cumpliches. Bueno, outro día un veciño me dixo que ele estaba a favor do proceso de primarias que se estaba a levar a cabo no Partido Socialista, pero decíame, e casi pedíame, que debíamos ser menos transparentes. Eu lle dixen que menos transparente é ser opaco, e polo tanto que non, que imos a seguir sendo transparentes. Dende logo, así o dixen porque así o sento, e así o dixeron tamén as bases. Queremos esa transparencia e queremos opinar, queremos poder elixir, e nós podemos facelo, non como outros. Así que eu quero dar a noraboa non só, en primeiro lugar, a Xaquín, senón tamén a todo o socialismo galego, por ese proceso, por ese novo paso, por esta transparencia que levamos e, sobre todo, por este diálogo. É un proceso novo no que estamos aínda aprendendo, pero creo que son os pasos que temos que dar. Cando me dixeron onte que si quería falar, dende logo un orgullo, o agradezo, e me dixeron que falara sobre a familia e sobre o crecemento. Claro, sendo alcalde de Ames, dixen, veño a falar do meu libro. Pois vou a falar do meu libro. Dende logo, porque certamente é o que nós en Ames buscamos ese crecemento continuo, pero buscamos ese crecemento continuo ao final en todos os concellos, onde gobernamos e onde queremos gobernar, e agora o queremos trasladar tamén á Xunta de Galicia. Na vida, ademais, non só é ese sentir que todos os veciños e as veciñas nos trasladan de que queren ou como queren facer. Nos en Ames temos uns programas de Bos Días Cole, de tardes divertidas, comedores escolares, os programas de suño lúdico, todos esos programas de conciliación son os que hoxe eu vos quero trasladar aquí e os que quero decirlle a Xaquín polos que temos que apostar. Esa conciliación para as familias é o que foi o fruto e o froito do que agora en Ames estamos a vivir. Polo tanto, creo necesario esa aposta do Partido Socialista por esa conciliación. Non hai fórmulas máxicas, dende logo, que hai políticas progresistas, e esas políticas progresistas son as que nos levaron a día de hoxe, ali onde estamos gobernando, dende logo, a acadar ese compromiso coas familias. O papel da muller na familia sempre foi e será esencial. Dende logo, son o faro no que nos debemos guiar e, ademais, no que nos guiamos pais e fillos. É o novo modelo de familia que está a pedirse no día de hoxe e esa figura segue a ser a referencia a da muller, pero cunha maior carga de traballo e, sobre todo, de responsabilidade.
Por iso temos que estar aí os socialistas, e as políticas deben poñer o foco neste problema e apostar decididamente por un novo pacto de xénero, con compromisos e con, sobre todo, eses permisos parentais por igual entre homes e mulleres. Se non apostamos polas mulleres nas familias, non existirán esas familias. Estas políticas, e isto non o van a facer outros, o levamos xa comprobado durante os últimos 8 anos. Temos que estar os socialistas ao fronte da Xunta para volver a recuperar esas políticas das familias que non só son esa educación, esa sanidade que todos buscamos. Eu recordo, aínda hai pouco estivemos falando con unha serie de veciños delo sobre os programas que tiñamos para drogodependencias. Agora están en empresas privadas que van a dar charlas aos colexios. Eso non é a política que nos queremos para as nosas familias. Dende logo, e remato xa, se hoxe e agora eu fago unha pregunta a todos vós: que é o máis importante na vosa vida? Que é o máis importante? Casi todos pois estarán pensando nos seus pais, a miña avoa, o meu fillo, os meus fillos, a miña muller ou o meu home. É dicir, todos coincidimos no mesmo. O máis importante nesta vida é a familia. E, polo tanto, as políticas teñen que ir dirixidas aí, ao máis importante. E por iso eu vos pido, hoxe, igual que todos os días, en cada un dos concellos, que vayamos apostando e miremos por esas familias. Sei que o facemos cada un nos nosos concellos. Dende logo, miremos polo importante, fagamos política polo importante e fagámolo da man de Xaquín Fernández Leiceaga. Porque un home que nace un 6 de xaneiro é un regalo de Reis. Aproveitemos. Doulle a palabra a Mayra Gómez, alcaldesa de Trabada. Moi bons días, compañeiros e compañeiras. Quero decirvos que me sinto moi feliz e moi orgullosa de poder estar hoxe aquí como alcaldesa de Trabada e tamén como alcaldesa máis nova do Partido Socialista en Galicia, logo de desbancar a un rexedor que xa era alcalde cando eu tiña 2 anos. Por iso que todo é posible. Hoxe quero tomar a palabra aquí na presentación do noso candidato e futuro presidente da Xunta, Xaquín Fernández Leiceaga, para dicir alto e claro que vou a traballar, que vou a deixarme a pel polo noso candidato e polo noso partido nestas eleccións. Eu son alcaldesa de Trabada, un pequeno municipio da provincia de Lugo, de pouco máis de 1000 habitantes, e si, quero que saibades que hai outro xeito de facer política nun concello pequeno como é o meu. Empezando porque cobro a mitade que o meu antecesor e, sin duda, traballo dobre. Nun concello pequeno e rural como é o de Trabada, e aquí me pediron que viñera a falar da importancia do rural en Galicia, con unha población moi envellecida e dispersa, os costes da prestación dos servicios incrementanse exponencialmente con respecto aos que pode haber nas cidades. Os recursos son moi limitados e todos os servicios son deficitarios. O envellecemento poboacional é un dos retos máis importantes que temos no noso país e, se cabe, no medio rural acentúase máis porque este reto está sempre relacionado con a falta de servicios públicos. Non se nos escapa que a presencia e a implicación da xuventude no rural é esencial para asegurar a súa continuidade. Eu vivo no meu pobo e, evidentemente, quero que poidan vivir e traballar ali a miña xeración e tamén as futuras. E para iso é fundamental ter un presidente que crea no que somos, que crea en Galicia. E, desde logo, Feijóo non o fai. Todos sabedes as implicacións que ten para o medio rural a aprobación da nova lei do solo, que impide as obras de conservación e reforma de explotacións agrarias e tamén de aquelas empresas de primeira transformación, tanto de recursos agrarios como forestais. Non é admisible
que un presidente da Xunta lexisle nestes termos, porque isto impide que o medio rural este vivo, que xere riqueza e postos de traballo. Eu sempre digo que somos líderes en produción e que tamén temos que traballar para ser líderes en transformación e que quede aquí o valor engadido que se xenera, porque Galicia é turismo, é industria, pero tamén é sector primario, a pesar de que nos gobernan que as súas políticas se empeñen de que sexa o contrario. Só sentíndonos orgullosos do que somos, das nosas orixes, poñendo en valor o que temos, se poden cambiar moitas cousas. Todo é posible se hai vontade e ganas de traballar. E iso é o que facemos en Trabada día a día. Traballar e crer no socialismo. Crer que aínda podemos cambiar o mundo con pequenos xestos, pero con grandes pasos e seguros. Hoxe son eu a que está aquí nesta tribuna, pero podía estar calquera compañeiro da comarca da Mariña, como poden ser María de Viveiro, Alfredo de Burela, José Luís de Orol, Edmundo do Valadouro, Jorge de Alfoz, ou Rocío de Lourenzá, ou tamén calquera de os portavoces, que eu tamén sei o que é estar na oposición, e desde logo os animo a que traballen e a que sigan esforzándose e defendendo os intereses dos seus veciños, porque é a única forma para desbancar ao Partido Popular. Son consciente do papel que se espera de nós, dos socialistas, e creo que estamos preparados para gañar esta batalla, porque somos a única alternativa de goberno. Xaquín, estamos contigo, estamos ao teu lado. Vamos a traballar desde calquera recuncho de Galicia, indo porta a porta, explicándolle a xente alto e claro da importancia de votar o Partido Socialista, porque realmente existe outra forma de facer política. Por iso insisto en que o socialismo ten que estar máis vivo que nunca. Temos que volver a gobernar este país, temos que ser capaces de devolverlle a esperanza á cidadanía. Eu fun capaz de facelo en Trabada e fíxeno dende unha premisa fundamental, que é traballo, traballo e máis traballo. É algo moi importante. Non hai que escapar nunca nin esconderse dos problemas dos cidadáns. Hai que dar a cara sempre. E se nos equivocamos, rectificar. Non pasa nada. Por iso... Xaquín, insisto en que desde Trabada e desde calquer recuncho de Galicia vamos a traballar para que sexas o próximo presidente da Xunta de Galicia. Eu chamome Mayra, vou ir rematando. Teño 28 anos, como sabes, pois son a alcaldesa da miña vila, e como podes comprobar non teño moito equipaxe, pero que si teño son moitas ganas de traballar e de dar a batalla polo meu partido, polo Partido Socialista. Hoxe, máis que nunca, Galicia necesita este partido, porque o futuro do noso país escríbese en clave socialista. Así que moitas gracias, ánimo, a traballar, e deixovos co protagonista deste día, o noso candidato e futuro presidente da Xunta de Galicia, Xaquín Fernández Leiceaga. Bo días a todos e a todas. Pilar encargou un pouco de sol e un carrei algo de sombra, a ver se compensamos. Amigos e amigas, cidades de Galicia, nesta mañá de Compostela, capital do noso país, despois dun intenso debate, as nosas primarias, un verdadeiro paso adiante na democracia interna dos partidos en Galicia, chegan ao seu fin. Percorremos Galicia nas últimas semanas, escoitando a militancia, a cada un de vós, en dúcias de agrupacións, con centos de militantes socialistas, conseguindo unha altísima participación de perto de 7.000 persoas. E vos decidichedes que este era o momento, que era o tempo do cambio, que a renovación no partido é imprescindible para cambiar Galicia, que é o tempo para desbotar os medos e elexir as esperanzas, de silenciar as dúbidas para optar polos valores máis altos, que é o tempo
dun novo comenzo para o Partido Socialista de Galicia e que este comenzo é imprescindible para darlle un futuro de prosperidade en igualdade aos cidadáns e cidadáns do noso país. Grazas de todo o corazón. Grazas aos que me apoiastes desde o comenzo, animándome a presentarme, algúns dos cales están hoxe aquí, aos que foste sumando as vosas forzas ás nosas ao longo do camiño, pero tamén a todos aqueles que queren aínda sumarse agora. Dou a benvida ao noso proxecto, cos brazos abertos e o corazón limpo aos que apoiastes a calquera outra opción, porque todos e todas somos socialistas, porque todos e todas somos necesarios. E hai tarefa para cada un de nós, para que cada un de nós podamos achegar a nosa parte até construir unha alternativa máis firme, un proxecto máis sólido. Debo agradecer a Gonzalo Caballero e a José Luis Méndez Romeu o seu esforzo. Competimos, sí, pero tamén compartimos moitas cousas e fomos aprendendo un dos outros, porque os tres queríamos facer unha Galicia mellor, máis xusta e máis moderna. Estas primarias, fronte ao que algúns auguraban, déixanos máis fortes, déixanos máis unidos. Foron unha magnífica oportunidade para facer chegar aos corazóns dos galegos e as galegas os valores socialistas, as claves do noso proxecto. Hai milleiros de militantes que xa están movilizados desde agora e comprometidos, que están dispostos a votar o resto para ter un magnífico resultado nas eleccións xerais e despois nas autonómicas. Pero, sobre todo, hai dúcias de miles de persoas progresistas que están ollando para nós con máis benevolencia e con máis entusiasmo que hai apenas unhas semanas. A expectación, a esperanza están no ambiente. Mozos e mozas, estudantes, parados e paradas, traballadores, profesionais, pensionistas, que xa comprenderon que o que está en xogo é como cambiar Galicia, como invertir a dinámica negativa destes anos e facer posible un futuro, e que están dispostos a percorrer con nós este camiño. Decíase antes, e eu coincido, Gonzalo, este é un momento crítico. Un longo ciclo político está rematando e outro comeza. Está por definir o papel do noso partido nese ciclo. Pero máis alá dos intereses partidarios, o que está en xogo, e moitos cidadáns o saben e comparten isto con nós, é que imos definir o futuro dunha xeración. E debemos aos nosos fillos, as nosas fillas, unha Galicia de oportunidades e non de expulsións. Unha Galicia de empregos dignos e ben pagados, e non de traballos insuficientes e precarios con salarios de miseria. Unha Galicia onde a sanidade pública estea garantida para todos e para todas, e donde a educación pública, desde as escolas infantís até os cursos de posgrado, permita cumplir de novo soños de progreso social e igualdade que están no ADN do socialismo, onde os máis capaces, os máis esforzados, poidan ver recompensadas as súas capacidades e os seus esforzos. Unha Galicia de modernización económica, con emprego de calidade e cohesión social e territorial. Este non foi o país que eu vivín nestes últimos 8 anos. Este non foi a Galicia destes últimos 8 anos. En toda España, en toda Europa periférica, houbo problemas, claro. Pero aquí soportamos, ademais, das consecuencias da crise, os resultados das políticas do Partido Popular en España e en Galicia. O presidente de Feijóo tiña fama de bon xestor, pero revelouse únicamente como un acreditado contable. As contas cadraron todos os anos, aínda que pechando a Xunta en setembro, en moitas ocasións, pero cumplir o déficit non evitou que a débeda autonómica medrara, e agora cada cidadán de Galicia debe máis de 3.700 euros, como consecuencia das decisións do goberno de Feijóo. Galicia non precisa un contable, Galicia precisa un presidente que crea nela, porque a súa obsesión polo axuste deteriorou os servicios públicos, afectou negativamente o ritmo de crecemento económico, precarizou o emprego. Perdemos máis de 5.000 empregos públicos na sanidade ou na educación, reducíndose a calidade dos servicios. Os cidadáns están obligados a pagar por actuacións que antes eran gratuitas, deixaron de ter acceso a fármacos necesarios e tiveron que soportar listas de agarda máis longas. Elimináronse profesores de reforzo, pecháronse augas nos centros públicos e págase polos libros de texto. Este é o balance do goberno do señor Feijóo. En contraste cos anos de goberno de Emilio Pérez Touriño, o noso ritmo de crecemento foi inferior á media española, de forma consistente e continua. E se a ocupación, se o emprego se comportase como a media,
teríamos 25.000 ocupados máis en Galicia, que son 25.000 parados menos, ou 25.000 mozos e mozas que non terían necesidade de abandonar o noso país. Sectores estratégicos da nosa economía, como indicaba antes Mayra, e outros intervintes, como o lácteo e a pesca, están nunha fonda crise mentras o goberno galego olla para outro lado. Os fogares sin ingresos aumentan, a pobreza infantil volve a estar presente. Non hai un só indicador social que amose un comportamento positivo. Sí, o goberno cumpliu co déficit, a Xunta de Galicia cumpliu co déficit, pero esqueceuse de todo o demais. E todo o demais era o que realmente importaba. Nestes meses estamos asistindo, e imos seguir asistindo, seguramente, a un burdo intento de enmascarar as consecuencias políticas e sociais da austeridade cega que practicou este goberno. A bolsa do diñeiro público está máis solta, porque é un ano electoral, para maquillar as feridas, para colocar as vendas nas zonas máis castigadas, e para volver despois das eleccións aos axustes e recortes, insensíveis á dor das persoas, ao sufrimento das familias, ás dificultades dos máis vulnerables. Estou aquí diante de vos para decirvos hoxe que o cambio é posible, que existe unha fonda demanda de cambio na sociedade galega, que xa se expresou nas eleccións municipais, que xa se expresou tamén nas eleccións xerais de 2015, e que depende de nós que o impulso transformador que hoxe ten Galicia concluya nun novo goberno progresista encabezado polo Partido Socialista despois dos comicios previstos para o outono. O cambio é construir unha economía sólida que recompense o esforzo dos traballadores que a impulsan con salarios dignos e boas condicións de traballo, que garanta un tratamento fiscal equilibrado, xusto, facendo pagar máis os que máis teñen e traballando eficazmente contra a fraude, que mellora a formación na educación básica, na FP, nas universidades, atendendo os cambios nas necesidades de mercado, pero tamén construindo cidadáns, que invista en innovación, que favoreza o emprendemento, a captación de empresas, o crecemento das que xa están presentes no noso país, que comprenda que o mellor xeito de cumplir coas exixencias do déficit non é recortar nos servicios básicos, sino ser capaces de impulsar o crecemento económico. Alberto Núñez Feijóo viaxou moito nestes anos. En moitas ocasións, debido á preocupación por estar presente na política española, na prensa madrileña ou nos actos do Partido Popular en toda España. Non estou seguro de que fixera o mesmo esforzo para visitar as cidades, as vilas, as aldeas de Galicia, ou para comprender como o efecto combinado da crise das súas políticas golpea a xente. Se así o fixese, entendería millor porque hai esa fonda de demanda de cambio na nosa sociedade e porque vai a perder as eleccións no outono. Se fose a Santa Comba ou Vilalba, se fose a Santa Comba ou Vilalba, se fose Arzúa Rodeiro e atopase un gandeiro que ten pedido un crédito para modernizar a súa explotación e agora atopa que o precio que percibe polo leite non cubre siquera os custes de produción, entendería o cambio que se demanda. Entendería que se necesita o noso proxecto, a nosa alternativa, para pechar o desequilibrio entre oferta e demanda, para favorecer a incorporación de valor engadido, como pedía Mayra, para equilibrar as capacidades de negociación de uns e outros ao longo da cadea productiva. Se fose a Redondela, a Ortigueira, a Fonsagrada ou a Celanova, e atopase un estudante que non pudo completar os seus estudos porque lle denegaron a beca do Ministerio a pesar de que cumplía ben cos seus estudos, ou unha estudante brillante que despois de acabar o grado que fixo só atopa saída servindo copas en Dublín porque non ten recursos para facer o máster que lle abra as portas do emprego, entendería o cambio que propoñemos, entendería que o cambio significa comprender que a mellor educación nun mundo globalizado é o que garante o futuro. Se fose a Ferrol, a Vigo, a Ourense, a Vilagarcía e atopase un parado de 45 anos antes, non sei, en Confrador, Soldador ou calquera outra cousa, que xa rematou o seguro de desemprego, que desespera de volver a ser contratado, que ten que tirar dos aforros e da axuda dos seus pais ao mellor para criar os seus fillos, entendería que propoñamos un programa contra a pobreza infantil, un programa dirixido aos parados de longa duración, e que queiramos que se poña en marcha unha política industrial digna dese nome. Se fose a Touro, a Vilamartín de Valdeorras, a Monforte, e soubese dos problemas para pagar as medicinas de pensionistas cunha paga exigua, se soubese da angustia de migrantes retornados que tardan en ter recoñecido
o dereito á cartilla do seguro, ou atopase aos familiares dos enfermos da hepatite C ou da meningite, entendería o cambio que propoñemos na sanidade pública. Se fose a San Cibrao, a Chapela, a Coruña, a Portosín, entendería a angustia dos que traballando hoxe ven ameazado o seu futuro por forzas que non controlan e perciben que o goberno da Xunta de Galicia deixounos ao pairo sin defenderlos eficazmente, ao contrario do que fixeron outros gobernos autonómicos en España. Necesitamos, amigos e amigas, cambiar as políticas conservadoras por outras para mellorar a vida da xente e as oportunidades de futuro para todos e todas. Axudar os que caen na dura loita pola vida a erguerse de novo e a topar unha saída no túnel no que están. Axudar os que teñen ideas a leválas adiante, os que están impulsando proxectos a concluílos. Non podemos prometer o ceo, non podemos asaltar o ceo tampouco, pero temos que ser capaces de mellorar as cousas aquí na terra. É por isto, por todo isto, polo que decidín dar o paso para presentarme como candidato ás primarias e logo como candidato á Xunta de Galicia. Este é o noso tempo e este é o partido que pode dirixir este tempo. É o noso tempo. Un momento para deixar atrás as políticas que non funcionan. Un momento para explorar novas ideas e propostas, con enerxías renovadas, con referentes inéditos, para remontar as dificultades do presente, como expresaba perfectamente Gonzalo. Un momento para endereitar o rumbo do país que queremos. A alternativa do cambio seria e solvente que os cidadáns precisan é a do noso partido. Sempre que houbo cambio político en Galicia, o liderado foi do Partido Socialista. Nunca houbo cambio político en Galiza cando os cidadáns percibiron a outra forza como máis capacitada para encabezalo. Non é posible, por cultura política, por ideoloxía, por confusión organizativa, por falla de conexións sociais serias, que unha alternativa ao Partido Popular pivote sobre ofertas políticas diferentes a nosa. Porque para que os cidadáns otorguen a alguén a confianza para gobernar, este debe querer gobernar, non facer ideoloxía ou únicamente concentrarse na retórica e nos símbolos, porque debe ter claridade de obxectivos. E somos nós os que queremos gobernar e os que temos claridade de obxectivos. Non hai ningunha outra forza alternativa ao Partido Popular. Por eso é fundamental construir unha alternativa sólida, unha alternativa de goberno desde o Partido Socialista, que exprese cambio e que sexa goberno, que conecte cos sectores sociais decepcionados e as súas demandas, pero que saiba vertebralas nunha acción política eficaz, en respostas viáveis, en solucións factibles dentro do marco legal, que insira todas esas demandas nun proxecto de modernización do país. Por certo, como levamos facendo desde que existe democracia, impulsando proxectos de transformación nas cidades e nas vilas de Galicia, en moitos concellos pequenos, impulsando proxectos de transformación en España e en Galicia. Vouno decir con extrema concisión: nós somos o cambio. O cambio somos só nós. Esa é a conclusión que debe de sacar das miñas palabras. O cambio firme, estable, dirixido por un partido sólido, que permanece, que resiste, que estivo aquí nos tempos máis negros e nos momentos de alegría, e que estará aquí tamén cando outras aventuras sexan un vago rastro nas memorias. Pero son tres as condicións para construir esta alternativa. A primeira, expresar con nitidez ese contido de cambio con rigor e solvencia. Un proxecto articulado polos valores da esquerda con perspectiva galeguista que corrixe o rumbo e teña capacidade para gobernar, que exprese un claro compromiso de país cunha axenda propia, unha axenda política propia para Galicia. Un proxecto colectivo, sin dúbida, ao que eu podo contribuir desde a miña experiencia política, pero tamén achegando a miña trayectoria profesional, como decía Gonzalo, como profesor universitario e economista. A segunda condición é que o liderado que nós debemos exercer como partido xenere confianza e teña a súa fronte un equipo capaz. E non falo dunha persoa, falo dun equipo. Sí, eu podo aportar anos de presencia pública en diversas posicións, co orgullo de ter saído coa cabeza ben alta das institucións nas que tiven que moverme, e un coñecemento profesional da Sociedade de Economía de Galicia. Pero digo vos que isto é un proxecto colectivo.
Necesitamos moitas máis forzas, moitas máis enerxías. E temos que seleccionar os máis capaces e sólidos de entre nós para dirixir este novo tempo. E, sin duda, temos que ser capaces tamén de atraer ao noso carón a moitas enerxías que non están aínda no noso partido, de sectores independentes, do mundo universitario, da empresa, do mundo xurídico ou da comunicación, que é necesario que se suban a este carro dirixido polo noso partido para conseguir o goberno en Galicia. Temos que manter os votantes fiéis e temos que recuperar os que se nos foron, moitos deles de menos de 40 anos, que nos ven como partido dos seus pais, que non conectan, que non soportan o xogo político das medias verdades ou de incompetencia, pero que desexan ter un futuro en Galicia. É posible facelo, é posible incorporar a esa xente que se nos marchou se nos renovamos e presentamos á sociedade o mellor que temos. E por último, precisamos unidade. Para construir unha alternativa nun contexto de extrema competencia, a unidade do partido é imprescindible. A sociedade non nos perdoaría a cativeza de miras, as liortas estériles, e vai premiar en cambio a unidade en favor de proxectos políticos de altura, de obxectivos políticos de altura. Repito, hoxe aquí, diante de todos vós, o compromiso que adoptei na campaña. Utilizarei a forza que me otorgades para unir a todos. Non a vou usar contra ninguén, non a vou usar para dividir ou para romper, senón para unir un pouco máis este partido. Dígovos eu sei un pouco máis de 3 minutos, sin dúbida, pero vou ir rematando xa. Dígovos que este camiño que abrimos hoxe é un camiño que vai ter espiñas, sin dúbida ninguna, pero vai ter moitas máis rosas. Temos pouco tempo para facer moitas cousas. Temos que afrontar os desafíos con esperanza e con determinación, con humildade, que se decía antes, pero tamén escarbando no noso corazón para topar a forza necesaria. As xeracións vindeiras deben poder ollar atrás dentro duns anos, mirar para este momento e recoñecer que este foi o momento do cambio, un momento de cumplimento de ideais colectivos, en que os valores do socialismo prenderon na terra de Galicia e atoparon no corazón dos seus homes e mulleres o mellor sustento para florecer e para fortalecerse. De vos depende, nas vosas mans está o futuro. Eu conto con todos vos, co voso esforzo, co voso compromiso, coa vosa determinación, intelixencia e tenacidade. Eu pido vos tamén que vos contedes conmigo. Moitas grazas.